Benvidos a unha nova edición deste Vigo a Debate. En unha semana de conmemoración do Día das Letras Galegas, pois queremos tratar, como non, a situación da literatura en galego e, sobre todo, con tres escritoras e escritores pois, que nos falen da súa propia experiencia de como ven o uso do galego, non só na literatura, senón tamén no ámbito escolar, porque os estudos dan unhas cifras realmente preocupantes do uso de galegos ou galego como primeiro idioma que parece que vais perdendo co paso de tempo, sobre todo entre as novas xeracións. Así que temos varios debates en riba da mesa para tratar a continuación, na hora que nos queda por diante. E hoxe, pois, veño acompañado con tres libros que me sirven para presentar a cada un dos invitados que temos hoxe con nos. Así que, mira, vou coller por orden nos que teño, que foi totalmente o azar. En primeiro lugar, saudamos a escritora e traductora María Reimóndez, que teña aquí a súa obra Cobiza. Que tal, María? Moi boa tarde. Boa tarde. A máis que esta novela foi premiada, se non me equivoco. Sí, no Pinto Maragota, un premio aí do Concello de Pontevedra. Moi ben, pues, bueno. En segundo lugar, está con nos a escritora, xornalista e tamén política, María Xosé Porteiro. Que tal? Moi boa tarde. Hola, boa tarde. Ex-política. Ex-política, bueno. aquí teño Sándalo, unha novela que editaches aí con Galaxia, falando un pouco da emigración con Cuba. Moi interesante, María Xosé. Moitas gracias. Sí. Tamén está hoxe con nós un escritor e músico tamén, non sei se mira, ex-músico ou músico, Pedro Feijó, que tal? Moi boa tarde. Boa tarde, Marci. Eso de músico e escritor, bueno, e escritor tamén, igual é demasiado xeneroso. Bueno, aquí estou cos fillos de lume, o libro máis gordo de todos, os que teño por aquí. E a continuación de Os fillos do mar, bueno, tamén moi interesante esta obra de Pedro Feijó. Pois nada, hoxe, pois para que vexades veño ben preparado para o debate de hoxe, quería facer unha apelación, en primeiro lugar, ao Día das Letras Galegas, porque hubo como unha coincidencia entre moitas voces, por exemplo, do presidente da Real Academia Galega, de que foi un Día das Letras Galegas do que se falou máis que en anos anteriores, non sei se porque a protagonista era Sela Arias, que era unha persoa xove, moi cercana, ao mellor, os rapaces. Que vos pareceu esta conmemoración do Día das Letras Galegas? E se notades tamén iso, que tivo máis eco que noutras ocasións. Se queredes, empezamos pois co orde que vos presentei, así que María Reimóndez, empezaste o debate. Pois para min foi un ano verdadeiramente especial. Non podo evitar lembrar aquí que xa no 2019 a Plataforma Crítica Literaria Sega, da que forma parte, celebrou a Sela Arias no Día das Galegas nas Letras, que facemos nos, pois, esa visión rebelde, celebramos realmente autoras vivas normalmente. Só houve dúas que xa faleceran, María Victoria Moreno e Sela Arias, que, bueno, pois, é gratificante ver que despois foron escollidas pola Academia entre as moi poucas mulleres as que se lles dedicou o Día das Letras Galegas. Eu creo que no caso de Sela non é só unha cuestión de idade, non é só unha cuestión de que sexa unha persoa que desgraciadamente morreu nova, senón tamén, bueno, primeiro que unha muller, co cal pois a súa figura concita certos fíos de debate que noutros casos non están presentes, e despois que foi unha muller moi polifacética, non só se dedicou á poesía, senón tamén á edición, á traducción, e a súa figura abre moitos campos de debate, cunha obra moi rompedora, cunha obra que nos axuda tamén a coñecer Vigo nun momento moi, moi significativo da cidade. Entón, bueno, pois son figuras que axudan a abrir moitos espazos e non eso que conecten máis ou menos co alumnado das escolas, que, por suposto, pois é unha parte moi importante do Día das Letras Galegas, pero o Día das Letras Galegas supera ese espazo, non? E neste caso, pois é unha figura que tiva a posibilidade de concitar interese dende moitos espazos e dende moitos ángulos diversos da sociedade, non? Entón, sí, para min foi realmente un ano, e aínda segue sendo, moi, moi especial. María Xosé? Sí, esta será unha festa, verdade? Que a festa de Sela Arias, digamos que enche todo, ¿no? Sela Arias marchou moi cedo, marchou en plenitude, a súa imaxe non chegou a esmorecer no tempo, a súa imaxe física, icónica, digamos, unha manifestación dunha mocidade eterna, pero unha mocidade tamén intelectual, no mellor sentido da palabra, chea de frescura, chea de anovación, sea de provocación, e non é habitualismo, con todos os respectos para as persoas que son homenaxeadas, polo xeral son persoas que tiveron unha trayectoria vital moi longa, que teñen esa aureola, digamos,
claramente da senectude, ¿no? Ese respecto a mayores, y se la rompe con esa imagen, porque verdaderamente no es de rompa con imagen, ella fue así. Está después también la circunstancia importantísima que marcaba María, un escándalo absoluto, un escándalo, y un escándalo que nos denigra como país, sobre todo el mundo de la cultura, que en 59 ediciones pues fueran 5 solamente mujeres homenajeadas. Primera de la Rosalía, es decir, que si quitamos a Rosalía, alrededor de quién se constituye, se organiza esta celebración, esta festividad, un desequilibrio de tal nivel que durante muchos años se ven denunciando, porque no es nada ignorado ni es nada adochado, es algo que se está diciendo, que se está diciendo, que se está vindicando. Igual que el tema de la presencia de las mujeres en la academia, que bueno, se va corrigiendo. Entonces, es tan flagrante que precisamente se dedicase este año a Xela, fue inteligente desde el punto de vista de la política de la Real Academia Galega elegir a Xela. El año pasado fue a Carballo Calero, con quien pasaba algo parecido con la cuestión de la lengua. Y creo que eso significa una voluntad de ayornamiento. Creo que eso se percibió, y luego está la propia Xela en sí misma, que sí que conecta, ¿cómo no va a conectar? Con gente que quiere experimentar, con gente que arrisca, con gente que cree que la cultura no es un lugar, ni tiene por qué ser un lugar común, ¿no? Así que estamos contentas, yo creo que muy contentas y disfrutando mucho de Xela. Eu, como xa son a senior deste grupo e de casi todos os grupos nos que estou, coñecina moito, trateina moito, viña moito pola nosa casa, por razóns de traballo e na editorial, e pois non sei, para mí é unha alegría tamén persoal que me encanta poder compartir. Pedro, ti tamén notaches que tivo máis seco está no Día das Letras Galegas? Ai, Dios mío, a ver, que non se moleste ninguén, pero é que, sinceramente, a mí o Día das Letras Galegas importa un carallo. É que non son nada amigo desta celebración. Eu lembro que hai anos, cando tive a ocasión de empezar a participar e de... Bueno, cando ainda me creía a historia esta do diálogo e o debate nas letras e todo eso, eu, como son así de imbécil, pois dei a miña opinión e dixen o que pensaba e, bueno, intentando dicilo tamén desde o respeto, pero nunca entendín moi ben esto da festa dos mortos e ademais, agora estaba escoitando a María e a María Xosé e ia lembrando cousas, non? Gustábame isto, por exemplo, que dicía María de... cando elas festexan as galegas nas letras, non é un requisito indispensable que teñan que estar mortas. Agora, lembraba, como dicía María Xosé, como foi o ano pasado con Carballo Calero, lembraba tamén como foi hai uns cantos anos con Filgueira Valverde, e de repente acordábame de que parece que cada ano ven coa súa propia polémica. E eu creo que si algo sobra precisamente nestes espazos, ademais, son todas as polémicas, porque non sei que pasa que neste país nos gusta máis unha polémica que un tonto un lápiz, sabes? E eu xa vou un pouco estas narices de todas as historias e como no caso das letras, pois, ven pasando un pouco mesmo, eu lembro que cando ainda querían estas cousas e me preguntaron, eu, bueno, dixera algo, non sei se foran luces ou, bueno, onde fose, eu dicía aquilo de que, xa me acordo, foi o ano antes de, bueno, todos sabíamos que Agustín estaba para morrer, non? E, bueno, pues, como sabéis, pues, a todos, bueno, foi unha traxedia para todos. Eu lembro que nun deses momentos de dolor dicía, pero non sei, por que non un día das letras para Agustín, pero agora, que podemos celebrar con él, que lle podemos dar unha aperta, que lle podemos expresar, tanto en privado como públicamente, o moito que o queremos. E Payaso foi o máis amable que me dixeron.
Así que mira, sinceramente, o Día das Letras Galegas, e digo, falo do símbolo do día e Sí. de todo iso, non vou a persoa, ni moitísimo menos, líbreme Dios. Pero a mí o Día das Letras Galegas, non sei se si foi especial este ano, se si foi máis significativo, se si foi menos, porque, non sei, francamente, eu estaba aquí traballando, Sí. así que non teño moito máis interese. Abres tamén un debate paralelo interesante sobre se habería que cambiar un pouco o criterio agora de elexir o a persoa homenaxeada en sí, porque sempre estamos falando de persoas case todas que non viven, e a mellor había que xa eses referentes que son en vida, pois facelles un homenaxe. Non sei se María Xosé, como opinan deste tema que abrigo aquí Pedro. A ver, eu creo que independentemente de que, lógicamente, como di Pedro, pois calquera cousa que se fai publicamente é opinable. É a propia natureza de estar no sistema vivo, senón pois estaríamos todas falecidas, non? Se non houvese diversidade de opinións e se cada vez que pasase algo no mundo da cultura pois non se falase, non? Pero bueno, eu creo que independentemente desas cuestións que comentaba Pedro, pois deses debates que hai a miúdo, non, de por que se lle dedica a unha persoa viva ou morta ou o que sexa, non? Eu creo que temos que pensar un pouco no Día das Letras Galegas en conexión coa situación da lingua, non? Que entendo que tamén un dos temas Sí, no que debate. vamos falar hoxe, non? Claro, pensar que para min o valor, e por iso é tan relevante a quen se lle dedica, como falaba María Xosé, a esa ausencia das mulleres, por exemplo, é tan relevante, é porque a figura das letras galegas é un xermolo de actos que se desenvolven ao longo de todo ano na sociedade que axudan a visibilizar, pois a traballar coa lingua, a visibilizar unha obra. Pensemos que no caso de Xela Arias, que morreu hai pouco relativamente ao que estamos falando, as súas obras ata ano 2007, 2008, se non lembro mal, que se publicaron as obras completas en Xerais por Chus Nogueira, que é a maior experta que temos na obra de poética de Xela Arias, estaban xa desaparecidas. Pasa con libros de María Xosé Queizán, que está viva. Entón, digamos que o valor do Día das Letras non é tanto o valor da pompa oficial, senón de todos os traballos que ao redor dunha obra se fan, non? Ou dunha persoa. Entón, por iso é tan importante a quen se lle dedica. E despois hai outra cuestión que se nos escapa moitas veces, e é que o Día das Letras Galegas visto dende fora, porque, bueno, cando comentas, non, con xente que pertence a outros sistemas literarios, parécelles unha cousa alucinante, non? Ter todo un ano para estudar unha figura, para traballala nas escolas, nos espazos culturais, para difundir o seu traballo, é algo verdadeiramente excepcional. Por moito que nós, dende o punto de vista interno, teñamos as nosas visións e polémicas, como dicía Pedro, ás veces pois encarnizadas por cousas que non se entende moi ben tampouco que se collan con tanta furia, pero o feito é que somos un sistema cultural que ten esa excepcionalidade de dedicarlle a un escritor, escritor máis ben, atención durante todo un ano. E eu creo que iso é algo que temos que poñer en valor tamén con respecto á sociedade. O sistema literario non son só as polémicas internas entre as persoas que escribimos. Do outro lado, hai lectoras e lectores. Do outro lado, hai falantes que están perdendo a conexión e que están buscando seus referentes noutros lugares. Entón, calquera oportunidade que teñamos de reforzar iso, e o Día das Letras é unha oportunidade importante porque ten un respaldo institucional que non teñen ou que non temos en outros casos, hai que aproveitalo. Por iso é tan fundamental que se sigan escollendo mulleres para ese día que hai moitas, e con moitas cousas que dicir que son relevantes para a sociedade, como pasou no caso de Xela Arias. A ver, se nós vivísemos nun sistema, utilizando o termo que traía María, que comparte un sistema cultural normalizado, probablemente isto non sería necesario, pero é esquecer a historia. E non podemos analizar o presente sin lembrar a historia, sobre todo unha historia tan recente como é a da oficialización, unha lingua que estivo absolutamente agachada, oculta, e mal vista durante moito tempo. Mario Acal, houve moita xente que decidiu facer o seu traballo creativo ou investigador ou outra cousa nunha lingua que non daba réditos socialmente.
¿Por que non lembrar esas persoas que marcaron un camiño, que cando hai unha lei que nos protexe, bueno, é mellorable como todo, pero non podo esquecer que dos anos 80 e até este momento pues, non era unha lingua oficial. Todo ese traballo anterior, se non se pon en riba da mesa, se non se permite que se analice, que se coñeza, parece que nos nacimos xa con este dereito conseguido, e non é certo. E non é certo. Se non se fai ver, se esquece. E se esquece algo que non hai que repetir. Entón, a mí me parece necesario, sobre todo no ámbito da docencia, que a xente máis nova, a xente que se está formando, non perda isto de vista. E moitas veces con eles o aprenden tamén as nais e os pais ou as persoas con que convivan. Porque isto, pois, por osmose, non se contagia na familia. Vimos de onde vimos, evidentemente. Vimos de onde vimos. E co caso da lingua galega e da discriminación entre géneros, sexos e a discriminación, hai un paralelismo total. Hai un paralelismo enorme. Do mesmo xeito que reivindicamos ou que vindicamos que mulleres ou figuras como pues, Francisca Herrera Garrido, efectivamente, a Taxela Arias, estean, pero estean recoñecidas e estean agasalladas e estean divulgadas como corresponde. Pois non seremos unha sociedade normal se non temos presente a memoria. E se non poñemos o lugar que lle corresponde ás nosas referentes e os nosos referentes, estará ben que nos pase calquera cousa. E logo en vida, a ninguén se lle priva de que se lle faga a homenaxe ou o recoñecemento que se queira. De feito, en vida, pois calquera escritor ou escritora se pode presentar un concurso, pode recibir un premio, unha homenaxe de amigas e amigos. Mira, ven de falecer en pouco tempo Luz Pozo Garza, será unha muller que non precisa ou require de homenaxes? Todos os do mundo, pero é que finou hai un ano. E bueno, tampouco tivemos tan presente, como decir antes de que marche, que está a punto de marchar, vamos a facer o que decía Steve Agustín. Pois, pero bueno, a súa obra está aí e ela, ademais, no caso das máis novas, é unha obra moi recente. Pero cando falamos de escritoras de máis tempo, de tempo máis atrás, ou as poñamos en riba da mesa, desaparecen. E eu non estou a prol de que desaparezan ese tipo de valores. Totalmente, Pedro, en contra da túa opinión, respectable absolutamente para mí, claro. É importante que tamén nun debate as opinións non sean todas iguais, senón diferentes, evidentemente todas respetables. Avanzamos no debate, porque senón imos nos quedar sen tempo e moitos temas en riba da mesa. Quería preguntarvos polo momento que credes que está atravesando agora mesmo a literatura en galego, en xeral. Se é máis recoñecida, non só polo nome dos escritores a nivel nacional, se non digo, aquí en Galicia se asiente, recoñece, cada vez que vai unha librería, pois, fíxese máis no stand de libros en galego, en vez do castelán que é o máis publicitado e tamén o máis comercial. Pedro, como ves ti o momento que ten a literatura galega nestes momentos? Empezando polo que na mesma orde que dicías ti, sei que fora agora hai moito interese e se percibe ademais. Ainda teño moi presentes conversas en mesas de editores fora, bueno, especialmente en Barcelona, que é onde me movo eu, onde sí que hai moito interese por saber que o que está facendo, que o que está pasando en Galicia, que hai como certo burbón que sí que interesa. De feito, e isto sí que teño escoitado a moitos escritores de Barcelona e de Madrid falando desta mesma curiosidade, porque para eles é unha curiosidade, non? Parece que hai como un cambio de ciclo, a xente está un pouco farta de historias que sempre están ambientadas ou en Barcelona ou en Madrid e que, bueno, empezan a detectar o interés, ademais, por parte dos lectores tamén, de ver que pasa noutros lugares que non sexamos de sempre. E creo que sí, que aí nese interés sí que estamos nunha boa posición. Sí que hai ganas e hai curiosidade. Logo dentro, desde dentro do país, pues, eu aí xa non vos lo podo dicir, porque como dicía, bueno, aí
Hai tempo que probablemente non sexa a mellor actitude, eu son moi consciente diso, pero por saúde persoal hai tempo que decidín non preocuparme máis destas cousas. Non sei realmente se dentro hai recoñecemento, se non o hai, se os andeis son máis grandes, máis pequenos, intúo que máis pequenos. Pero bueno, tampouco sei moi ben exactamente por qué. Lembrades eso de... Bueno, é unha frase que se lle atribúe a Goebbels, pero en realidade non é del, pero bueno, da igual, pasou a historia como de Goebbels. Cando dicía aquilo de eu cada vez que escoito a palabra cultura boto a man o revólver, pois a min pásame un pouco parecido con cada vez que escoito a palabra sistema en Galicia, boto un pouco a temblar, empezan a salirme sarpullidos e en 5 minutos estou noutra habitación. Así que non sei exactamente por que é, a que se debe, pero bueno, tampouco lle vou dar moito máis tempo a eu, pola miña parte, a darlle máis. Bueno, María. Pois eu creo que é unha resposta que ten que ser un pouco complexa. Temos que considerar que hai, por unha banda, barreiras evidentes, non? Temos unha falla de políticas públicas de apoio á lingua, un descenso no número de falantes que é evidente, unha falla de visibilización do que se fai, aí pois, os medios de comunicación tamén tedes o Sí, voso a papel, nosa non? Que parte, sí, tamén. desempeñar. Bueno, pois creo que ás veces é moito máis fácil saber que pasa hoxe en Madrid que o que pasa en Vigo, que actos culturais hai en Vigo, que se está facendo próximo a nós, non? Entón, bueno, aí é certo que é unha serie de barreiras que son evidentes e que a visibilidade que se dá ao traballo que se fai dende Galicia, dentro de Galicia estou falando, Non é o mesmo que a visibilidade que se ten pois, con outras maquinarias. Pero tamén é certo que para min todo isto ten outra cara, non? E é a cara das persoas que están traballando ao redor dos libros. Como dicía Pedro, pois iso de sistema literario é un termo así que non sabemos moi ben ás veces a que se refire. Para min sempre inclúe as lectoras, as mediadoras da lectura, as persoas que traballan nas bibliotecas, que levan clubs de lectura, aquí en Vigo hai varios, non? Bueno, pois son persoas que se preocupan e que sí que teñen interés en ler libros en galego, que buscan as súas referencias. E para min todo iso ten moito valor. As persoas que escribimos en galego, se queremos, temos a capacidade de estar moi preto das lectoras, non? Estamos preto daquelas que, bueno, pois que traballan cos nosos libros, que os leen, que teñen interese, por suposto, pois no sistema educativo tamén, non? E ese é un traballo de facer cidadanía. E para min é moi importante, é algo que temos como, bueno, pois especial no noso, na nosa maneira de no noso sistema cos seus problemas e cos seus atrancos. En canto a interese que hai fora, pois insisto no mesmo das barreiras. Eu, por circunstancias da miña vida, pois teño bastante contacto con outros sistemas literarios, como tradutora, como activista. E como lectora, porque leo por cuestións intrínsecas propias, leo en varios idiomas. Non me parece que os sistemas literarios noutros países, algúns con linguas tan hexemónicas como o inglés, teñan produtos de maior nin de peor calidade, non? En todos os sistemas literarios hai un pouco de todo e o galego non é unha excepción niso. Pero, como dicía, sí que hai interese polo que se fai, polo que se escribe, pero, lógicamente, hai moitas barreiras que son de tipo pois de visibilidade, de tipo económico, as axudas, por exemplo, a traducción de obras galegas cara fora, xa non é que sexan cativas, non están estruturadas dunha maneira correcta, todos os anos a Asociación Galega de Profesionais da Traducción e da Interpretación a quen pertenzo, a ELGA e outras institucións, fan comentarios de mellora con pouco éxito. E, bueno, pois todo iso, ao final, son barreiras para unha literatura que non ten unha visibilidade así de seu no mundo, non? O carecer dun país con nome detrás que poida estar presente en certos espazos, pois, aínda que cando imos a feiras, ou, como dicía Pedro, participamos en mesas redondas, en actos, lemos a nosa obra, si suscita moito interese, e non falo a nivel persoal, senón a nivel colectivo, pois, despois, claro, para que esas obras cheguen a outros lugares, aí necesítanse unha serie de pasos que non están moi doados, non, no noso caso. Bueno, eu non vexo a lingua
solo como en esta pregunta que nos hacías, Marci, solo vinculada a literatura, ¿no? Vinculada a literatura galega y en galego, desde luego, véndese muchísimo menos, no tengo dato, pero muchísimo, muchísimo menos, y léese muchísimo menos en galego que en castellano. Esa es la verdad. Pero a proporción, o mejor, me atrevo a hablar de un 2% de lectoras y lectores de Galicia que automáticamente van mercar ou ler literatura en galego. Por lo tanto, hai moito, moito camiño por percorrer e hai moito, perdón, ou moita actividade económica que xenerar, que tamén me parece algo importante. E despois esta cuestión da lingua como transmisora de conhecimento en xeral. A mí me parece escandaloso que non podas ter un libro de matemáticas no de curso do ciclo escolar en galego. Me parece que reducir o galego o ámbito literario é excluinte, non é normalizador. E sobre este asunto sí que me parece que non falamos suficiente. Non me extraña que rapaces que nunca tiveron tanta información e tanto acceso ao coñecemento real de como se manexa unha lingua, que non son falantes intuitivos, son falantes intelectualmente activos, aparte de que podan ter un contexto familiar e vital no que o galego estea presente tamén, pero nunca hubo tanto coñecemento e, en cambio, vemos que realmente non se consigue, ¿no? Digamos, unha plenitude. De aquí a plenitude falta muchísimo. Seguramente chegaremos a un momento en que convivan con menos desigualdades. Pero, insisto, nese sistema, que é un sistema, sí que é, un sistema educativo, o galego xa é tremendamente facilitado. E creo que isto deberíamos falar tamén no día de galego. Pois facemos unha pausa publicitaria, retomamos aí onde deixou María Xosé o tema do uso do galego nas aulas, que temos uns datos que meten medo. A continuación, continuamos.